Aprobación do proxecto de rede de saneamento e planta depuradora en Vilarreal e Outeiro Tabeirós. Este é un proxecto que está no proxecto de remanentes que se acometerán, polo tanto, as obras despois do verán, setembro, outubro, se contratarán estas obras. O importe da intervención son 71.500 euros. Había un problema de vertidos e para solucionar definitivamente ese problema decideuse acometer este saneamento. E tamén vai a proposta de convenio de colaboración que a Consellería de Medio Rural para o tema de prevención de incendios. Como sabedes, o Concello vai a poñer a disposición do operativo da Xunta de Galicia de Medio Rural unha motobomba e a Xunta nos vai a pagar durante os meses que dure o operativo 4.785 euros mensuales. O Concello que vai a facer é contratar dúas persoas que poidan conducir esa motobomba para que este operativa 24 horas todos os días. O tempo que reste cubrirase cos efectivos de protección civil e o diñeiro sobrante pois irá, claro, o material necesario para actuar en caso de incendio.